Bos días a todos e a todos. Vamos a dar inicio ao pleno extraordinario. O primeiro punto, aprobación da ata anterior. Sí? Estamos todos de acordo? Vale. Segundo punto, expediente 3520/2025, Orzamento Xeral, exercicio 2026, resolución de alegacións e aprobación definitiva. Temos que ratificar a inclusión que non está determinada por comisión, se parece a ratificación. A inclusión. Votos a favor da inclusión do orden do día. Vale. Ben, unha vez aprobado inicialmente o presuposto, en fase de exposición se levaron a cabo unha serie de alegacións e no expediente do pleno acompaña cos informes técnicos, o cal o equipo de goberno, en base a eses informes técnicos, entendemos que desestimamos estas alegacións. Bo día. Bueno, nos respecto ás alegacións que, non se explicaron as alegacións que se presentan, solamente se falan dos informes técnicos. Non sei se se pode facer mención ás alegacións presentadas. Sí, non hai problema. Unha delas é vulneración do principio da estabilidade presupuestaria e sostenibilidade financiera. A segunda é insuficiencia de crédito para gastos obligatorios. A terceira, ineficiencia en la asignación de recursos e gastos corrientes. A cuarta, opacidad en el plan de inversiones reales. E despois hai por parte de outra persoa que se repite, impugnación por insuficiente de crédito e servicios, vulneración de principio de estabilidad, que é o mismo, se repite, insuficiencia económica. E despois hai unha que nos últimos anos sempre se ven presentando por parte do sindicato da CESIF, que máis que en este caso, máis que unha alegación aos presupostos, son moitas atencións que se poñen serían máis para mesas de negociación, de temas de convenios e demais. Nos informes de intervención ben claro e xustificado en este caso que as partidas constan de, que o que se pide, en este caso consta de partida, que se fixo a exposición adecuada e marcada por a lei, e a conclusión do propio informe que fai a interventora, en este caso, que se poden desestimar todas as alegacións presentadas por non responder a ningún dos supostos tasados no artigo, no texto refundido da Lei Reguladora de Hacendas Locais. Polo tanto, nos, en base a ese informe técnico, entendemos que quedan todas desestimadas todas as alegacións. Ben, pois nada, agradezcolle que explicara as alegacións que se van a votar, pois para estar ao tanto das mesmas. Hai cuestións que se presentan aquí en escritos de alegacións. No seu momento, presentamos tamén emendas, pero neste caso hai unha cuestión que nos ademais incidimos noutros plenos, que era a falta de diálogo e a falta de consenso nas mesas de negociación a hora de tomar acordos ou medidas que afectan ao personal municipal. Este ano, outra vez, volves a presentar escrito por parte do sindicato, e no mesmo escrito, facendo alusións a un dos que está, di que, primeiro, que non se axusta a RPT do Concello o presuposto presentado. Fala tamén de que non existe consenso ni negociación nesta mesa, e outra vez máis solicita ao Goberno que tome unhas medidas que non sei se vostede pode aclarar se esas medidas que solicita o sindicato, aparte do informe de intervención, porque o informe de intervención informalle a vostedes, pero es que teñen que tomar a decisión, evidentemente, de si aceptan ou non as alegacións e o Goberno.
En base a ese escrito propoñen medidas que nós o que queríamos saber é si no caso de que se aceptaran esas medidas si van a perxudicar ao resto do personal aprobar esas medidas que neste caso de todo o que ten que ver coas retribucións e cuestións que non se fan, que non se incorporaron para poder aprobalas e así, bueno, pois en todo caso responder ás solicitudes do personal, o sea que non se tomou en conta na mesa de negociación, máis que nada para aclarar se esas medidas perxudicarían o resto de traballadores. Sí, bueno, nos mantemos por suposto a nosa postura a este orzamento, que o número elevado de alegacións é un reflexo do que representa e do que é o orzamento, que é un documento incoherente, insuficiente, que non dá resposta ás necesidades do Concello, e como reflexo deso, pois, ten un número moi significativo de alegacións que compartimos maioritariamente e que, unha vez máis, poñen de manifesto pois, que é un documento que non dá resposta a ningún dos retos que plantexa este Concello. Polo tanto, nos mantemos a nosa votación, mantemos o noso criterio, porque, evidentemente, estas alegacións nos veñen a dar a razón, unha vez máis, sobre a inutilidade deste orzamento. Ben, as alegacións por parte do CSIF, como eu aquí non levo 2 días, xa cando vostedes gobernaban, moitas delas eran as que se facían xa no seu momento, que presentaba o propio sindicato, así que non é nada novo nesta casa. Eu creo que si collemos nos últimos anos, incluso algunhas veces incluso son corte e pega, e se olvidan de borrar as fechas do propio documento que presenta. Por outro lado, eu creo que si de algo non se pode dubidar deste equipo de goberno é da previsión. Inda que eu sei que a vostedes lle molesta bastante e poñen mala cara, pero somos un dos poucos concellos donde o incremento que obligou na última hora a aprobar o Goberno do Estado, todos os traballadores a semana seguinte se cobraran todo ese incremento. Logo, nós todo o que aprobamos, todo o que nos comprometemos nas propias mesas, temos a previsión, e aquí yo di informe de intervención, que todas esas modificacións teñen partida presupuestaria para facerse cargo. E o mellor de palabra queda todo moi ben, pero a diferencia son os feitos. E os feitos son que moitos concellos onde goberna o Partido Socialista, onde goberna o BNG, de forma independente ou de forma conxunta, a día de hoxe, os traballadores ainda están esperando por cobrar esa imposición que ten e que impuso o Goberno do Estado e que se pode pagar ata final de ano ou incluso ata 2028. Pero, sin embargo, aquí neste Goberno, fíxese que somos previsores, que a semana seguinte tiñan todos os funcionarios pagado o que lle correspondía por lei. E despois, a ver, non sei como decirlo, é dicir, a veces nos electrodomésticos, nos coches, creo que chaman marcas blancas, me refiero, sempre hai unhas marcas así blancas. As alegacións que se presentan, non sei se son as do Partido Socialista, non sei, aquí non veñen firmadas por vostedes, pero tamén lle digo unha cousa, hai moitas, pero están firmadas pola mesma persoa, Logo, non nos preocupa, é dicir, non é reflexo de nada. Logo, nos, o que sí provocan estas alegacións, que supoño que son como as que se puxeron para o contrato da auga e demais, é entorpecer e intentar retrasar. Seguramente, se non houbera estas alegacións, asociacións de mulleres a podrían ter acceso ás súas subvencións, outros colectivos a podrían ter acceso ás súas subvencións, pero xa sabemos para que son. As alegacións non se poñen para mellorar nada. A única intención que teñen é entorpecer o día a día do equipo de goberno e, sobre todo, entorpecer os veciños, os colectivos que a día de hoxe xa podrían estar traballando con un novo presuposto. Bueno, eu non estou de acordo. As alegacións son un dereito que ten calquer ciudadán que pode facer uso del e que, ademais, facer unha alegación permite aportar, contribuir, formar parte e intentar mellorar as cousas. E para min ese é un principio básico para calquer servidor público, pois respetalo. Entonces, se xa non empezamos respetando iso, pois mal vamos. Hai unha cuestión que eu preguntei antes e gustaríame saber agora, porque concretamente no escrito do sindicato no que corresponde ao personal fálase de medidas sobre todo de todas esas retribucións
que se fixeron constar para subidas salariais, falanse de medidas que son de carácter urxente, que teñen que ser aplicadas e que neste caso non se están aplicando e non ten que ver con nada do pasado, ten que ver precisamente con ese decreto lei que dende o Estado obliga as administracións locais a facer esas subidas aos funcionarios, que en todo caso que un documento caducado, que todos os incrementos xa están aprobados e están que en todo caso non é que vostede decidir a subirlle os funcionarios, é que a lei exíxelle que lle ten que subir aos funcionarios. Entonces, bueno, non é algo que fixera o PP nin que fixera vostede, é que ten que facer. Bueno, eu creo que aquí se ten que, por agora, non hai ningún funcionario que denuncie que o anterior goberno non lle pagou. Cando sexa así, nos dirixiremos a eles e faremos explicacións pertinentes. Pero falar por falar ou falar ao aire queda moi ben, pero ao final non me está contestando, porque o que quere saber este grupo é si esas medidas que se terían que aplicar afectarían ao resto do personal do Concello de Poio, ou non se aplican esas medidas por neste caso, pois por falta de orzamento, como di algunha das conclusións da interventora. Eu o que lle pregunto, pero vostede a iso non me está contestando. Se lle contestei dúas veces, tío. Afecta ao resto do moitas das personal. cousas, fíxese vostede que é un documento que é anticuado e un cortapega de outros anos. Este é novo. Eu creo que hai que respetar o funcionamento do pleno, os turnos, Bueno, pero disculpe un momento, de momento, o presidente do pleno sí, pero é non o que lle para fala. facer o que lle dá gana. No, de momento, hai que respetar as normas. si, eso que ten que aplicar vostede. En principio xa interrumpindo. Logo, o que ten que facer vostede é respetar. E de momento quen dirixe o pleno é a persona que lle fala. Logo, igual a vostede non lle gusta e lle preocupa. Mire, a primeira falta de respeto xa a vostede cando fala en términos do pleno do Concello de Poio de Cortijo. É dicir, ese é o problema que ten vostede, que primeiro, ven aos plenos sin preparar. Segundo, é moi mal educado nas intervencións dos plenos. Terceiro, se excede sempre e vostede pretende, en este caso, eu non lle vou facer, non lle fixen o que lle fixo a alcaldesa de Moaña, a nosa compañeira, que quitou coa policía. Decir, non, eu no seu día lle invitei a que saíra do pleno porque vostede, desde as últimas eleccións, é unha persoa que ven aos plenos con frustración, con enfado, mal educado, lle falta o respeto aos compañeiros, e xa non digamos nas comisións que non se gravan. Logo, vostede, decir, o que ten que intentar é respetar o resultado democrático das últimas eleccións. E de momento o resultado democrático das últimas eleccións, e yo digo, repito, con toda humildade, que eu estuve aí moitos anos, e xa yo dicen no pleno de investidura, a oposición é o sitio e o lugar máis complicado. E vostede dixo, a oposición é moi fácil, aí podemos quitar moitas conclusións despois desas palabras. Logo, o único que lle digo é que respete, e dicir, e cando un preside o pleno, pode intervir e pode falar. E aquí non interrumpiron a nadie, vale? Logo, agora, se quere vostede, no seu turno de intervención, pode falar. Mira, eu non vou entrar nas súas provocacións, e nas súas mentiras, e nas súas realidades paralelas. O que digo é que hai unhas normas e un reglamento que rixen o funcionamento do pleno, e lle pido que o respete. Vale? Ao marxen das súas valoracións, que cada veciño podrá decidir quen é educado e quen non. Bueno, o que dixo, volvendo ao tema, se nos centramos no punto, o que dixo non é certo, é dicir, eso de que as alegacións en primer lugar non as presenta a oposición, por tanto, ese plantexamento que di vostede de bloqueo é ridículo, porque son colectivos que teñen dereito a facelo e que sistemáticamente o fan. Logo, o que di vostede a alegación do CESIF é un corta e pega, nada que ver coa realidade, nada que ver con alegacións anteriores. De feito, nesta alegación fala de prevaricación, por exemplo, términos que nunca se usaron neste Concello, e ahora sí se usan a raíz da súa fantástica xestión. Si algo ten este Concello, este orzamento, é falta de previsión, precisamente. Si algo se vota en falta neste orzamento é a previsión, é cubrir determinadas partidas que non están cubertas e que darían solución a investimentos moi necesarios e cuestións de mantenimiento que necesita, como lle pon de manifesto a propia intervención, este orzamento que vostede non inclúe. E logo un orzamento é moito máis que ter a previsión do pago de nóminas. Un orzamento é o documento que centraliza toda a acción de goberno e que establece cales son as prioridades do Concello
reducir todo eso como un argumento para poñer para ensalzar este orzamento como que se van a pagar as nóminas é un argumento tremendamente pobre. E logo, bueno, pues, utiliza argumentos que se inventa sobre a marcha en función da necesidade de ir tapando buratos, pues vai inventándose argumentos. E a base da democracia, señor Moldes, é o respeto polas normas, o respeto polo funcionamento interno do Concello, o respeto polos procesos. Eso é a democracia. E vostede se salta sistemáticamente eso. Vostede, cando interrumpe ou cando rompe os turnos de intervención da oposición, o que está facendo é penalizando a democracia e a participación neste Concello. Vostede ten un turno para falar, se vostede decide ser o portavoz do seu grupo, me parece estupendo, pero que non pode interrumpir sistemáticamente cada vez que a oposición ou cada vez que un grupo intervén, porque se está saltando as normas que rixen o funcionamento do Pleno. Moi ben, é dicir, me sorprende moito que sexa vostede a persoa que fale de interrupcións. Si collemos un repaso de todos os plenos desde que iniciou o mandato, podemos facer un análisis do concelleiro desta mesa que máis interrupcións lle fixo aos distintos compañeiros. Logo, está moi ben a oratoria, está moi ben intentar predicar, pero o que lle recomendo é que asuma vostede todo eso e que intente que cando os demais falan, cando os demais preguntan, cando os demais expoñen, usted intente non interrumpir os demais. Pero bueno, lle volvo a repetir. Yo dixen no último pleno que quedou demostrado, aquí vostedes veñen sempre, vostede minte, e resulta que ao final eu lle aporto datos, lle aporto afirmacións, lle traio notos de prensa. No último pleno, o que lle amendou foi o propio alcalde de Pontevedra o día seguinte, cando todo o que dixen eu neste pleno, o día seguinte o firmou o alcalde de Pontevedra. Logo lle volvo a repetir, vostede poderá dicir moitas cousas, poderá facer moitas afirmacións, eu as respeto, nas comparto e se acaba. E despois é moi fácil falar de democracia, incluso deste propio sindicato, decir, incluso este propio sindicato. E lle vou a facer un análisis a vostede e aos representantes deste sindicato. A democracia, o resultado principal son os resultados das eleccións. E lle vou a dicir con todo o respeto e con toda a humildade. E de momento, na historia da democracia deste Concello, o alcalde que máis apoios democráticos tuvo é o que lle fala. Logo, facer afirmacións como fixo algún representante deste sindicato, como dicindo que se falaba, parece que llegou Franco, no, mira, igual a veces nos costa entender, e igual a veces aquí había persoas que estaban e facían o que lle daba gana, sin ningún tipo de explicación ni afirmación, e con auténticos privilexios. Logo, en moitos casos hai escritos, porque despois os compañeiros falan, que non firman os compañeiros, que os firma unha persoa ou dúas. Logo, nós non vamos a ir a caprichos personales. Nós vamos a defender os intereses de todos os traballadores deste Concello. Moi ben. Votos a favor de desestimar as alegacións? Abstencións? Votos en contra? Ben, o seguinte punto, expediente 4422/2023, relación de postos de traballo, resolución de alegacións e aprobación definitiva. O mismo, é dicir, si mal non recordo, sí, a inclusión no orden do día. Ratificamos a inclusión no orden do día. Sí, vale. Vale. En outubro se trouxera a primeira modificación da RPT. En este caso, pois, houber unha serie de aportacións, de alegacións, e existiu un procedimento aberto por parte do Concello que nós un pouco estábamos esperando pois que se determinara e demais para tomar e traer esa aprobación de forma definitiva. Logo, unha vez resolto ese procedimento, se trae xa para aprobación o que a modificación, en este caso definitiva deste RPT, donde ven
creación dunha praza de técnico de cultura e deportes, a amortización dunha praza administrativo de deportes, modificar o complemento de destino do posto técnico de contratación persoal, modificar o complemento específico do posto de oficial de mecánico asignándolle 83 puntos, modificar o complemento específico de posto auxiliar técnico asignable 110, a amortización do posto operador no servicio de cemiterio e a creación do posto administrativo de urbanismo, a amortización do posto de axudante de servicios varios e a creación do posto técnico de xestión ambiental, creación dunha nova praza oficial da Policía Local, modificar o complemento específico do posto axudante de deportes e, en este caso, sería toda a modificación que a RPT que se trae para aprobación definitiva. Con respecto a anterior, o que se fixo é o mismo, en este caso, o mismo listado de modificacións, e o único que se retira, mentras non este totalmente resolto, que hai, en este caso, se presenta un recurso á plaza de inspector xefe, unha vez que se dicte sentencia xa, a partir de aí tomaríase a decisión definitiva. Nos, con respecto a este punto, incidir un pouco no anterior, porque levamos 20 minutos de pleno, eu a verdad que non me... Vostede recurre a evasivas, pero non me contestou a pregunta, xa pasaron 20 minutos do pleno. Falamos de moitas cousas, pero non falamos do concreto. Aquí vimos a debatir e a falar sobre escritos que se presentan a respecto do seu orzamento. Cando Ángel Moldes estaba aquí na oposición, a primeira pregunta que facía cada vez que traíamos unha modificación de RPT dirixíase e decía están... A pregunta que dirixía vostede era están todos os sindicatos de acordo, hai acordo? E nos decíamos sí, bueno, pois entonces se hai acordo o PP está a favor, porque ten que haber acordo. E agora eu lle fago a mesma pregunta. Hai acordo na mesa de negociación para estas modificacións da RPT que fai? Non me vaya por outro lado, contésteme a pregunta. Hai acordo para a modificación da RPT que vostede trae, sí ou non? Agora ou despois eu contesto? Esta me pode contestar agora, se quere. Bueno, o que controla o pleno vostede, non eu. Eu, como ve, sempre falo na miña quenda de palabras. Se quere, organizo tamén eu o pleno. Digo, pero como antes decía que yo interrumpía, me está interpelando, eu se lle pregunto ou se non acaba a intervención. Eu antes non lle dixen nada. Pois nada, continúa. Falou vostede. Non hai problema, despois eu contesto no meu turno. Despois, bueno, a ver se podo marchar do pleno e me pode dar unha contestación. Pois, para nós era moi importante precisamente ter ese consenso, levar as propostas que afectan o personal do Concello de Poio á mesa de negociación, que para isto está, negociar, dialogar e dentro dun proceso participativo e transparente, vir con propostas a este pleno consensuadas e que conten co apoio de todos os sindicatos. Neste caso non é así e por iso non vamos a votar en contra a desestimación destas propostas que se presentan. E por outra parte, unha cuestión que tamén se fai constar e creo que tamén temos que darlle voz, porque tamén pareceme importante facer mención, porque ademais moita xente nos falou desta cuestión, que precisamente se fai unha modificación na RPT onde se unifica unha plaza, e se unifica unha plaza con perfis moi distintos, que vai a ser deportes e cultura. En deportes o perfil é unha persona o grado en ciencias do deporte, e estamos falando tamén dunha persona que teña que ter o grado de xestión cultural. Se unificamos dous perfiles neunha, evidentemente, estamos causando prexuicio a aquelas persoas que queiran acceder. Simplemente, quería darlle tamén voz a esta cuestión que tamén nos ten chegado por parte de xente que entenden que non se pode unificar dous perfis, dúas carreiras diferentes nunha mesma praza. Mais nada. Sí. Sí, bueno, vostede fixo aí unhas afirmacións que non se corresponden coa proposta, é dicir, comenta que se rexeitan as alegacións e que se deixa pendiente un posto de inspector como consecuencia da sentencia que lle dá a razón a este traballador. Pero na proposta que se trae a votación non di eso.
Entón, queríamos que aclarara que é o que vamos a someter a votación e que é exactamente o que vamos a someter a debate e a aprobación. Entiendo que la propuesta es esta, esa que tenéis ahí. Pero aquí non se deixa ningún pendiente, ninguna plaza. É dicir, a plaza vai se deixar pendiente. Sí, sí. A de inspector, sí. Vais a deixar pendiente. Non está no listado, claro. Queda todo igual, menos a plaza que se fai, hai un procedimento aberto, se retira esa plaza de inspector e o resto queda igual. Vale, entón, vamos a someter a votación da aprobación inicial, a retirada desa plaza que estaba incluída na aprobación inicial e a desestimación das alegacións presentadas. E a aprobación definitiva do que a modificación da propia RPT. Efectivamente. É así? Sí, sí, é dicir, a parte está no expediente, é dicir. Non, non. Sí. No expediente non está. Sí, sí. Nas conclusións do que se avota da proposta non fai referencia a que se retira ese posto de traballo. De feito, é un cambio con respecto á aprobación inicial, polo tanto, hai que sometelo a votación, a retirada dese posto. É para aclarar, porque ademais, si... Porque digo porque vostede o anunciou. Sí, sí, claro. Vale, entón, vamos a votar a retirada do posto de inspector. Logo me chama a atención tamén que en todos os informes fai referencia a que o funcionario Antonio Duarte, funcionario do Concello de Poio, inspector xefe da policía. Dan por feito xa a validez definitiva desa sentencia. Entendo. Non, que se presentamos un recurso, como vamos a dar por... Non, porque nos informes xurídicos en todos fai referencia e recoñece como plaza de inspector de xefe de policía. Isto é un erro, entendo. No, eso é miña consideración. Non é que les diga nada ni nada. So informe jurídico e a consideración está ben, perfecto. Vale, moi ben. E logo, outra cosa que me chama a atención, pero vexo que efectivamente, porque o informe jurídico fai referencia á sentencia donde se lle quita razón ao Concello con respecto a un traballador e non tiña consecuencias no acordo, pero vemos que sí, é dicir, que ese posto de maneira provisional se retira da RPT. Bueno, vamos a manter o sentido do noso voto porque, como xa temos dito, consideramos que a proposta non se axusta á legalidade, como a sentencia veu a confirmar. En calquer caso, mantemos o sentido do noso voto. Ahora? No, segundo turno. Non, diz que serían dúas votacións, non, unha proposta única onde contempla todo. Ben, eu por aclarar dúas cousas. Primeiro, cando se fala aquí, parece que é unha mala acción, decir, primeiro, vamos por partes, non da sentencia, decir, cando se fala da sentencia parece que é unha mala acción deste equipo de goberno, non. Non se olviden que quen foi o que tomou a decisión de non sacar no seu día plaza e demais foi o anterior equipo de goberno. Nos, si cando chegáramos aquí vostedes tomaran as súas decisións, en este caso, nos non tendríamos ningún tipo de problema. Logo, nos, o que estamos é, de alguna maneira, defendendo as decisións que vostedes tomaron no seu día. Non é que sean decisións deste equipo de goberno. Ben, por que se decide por parte deste equipo de goberno retirar ese posto e esa plaza na modificación da RPT de inspector xefe? Pois por algo moi evidente. Decir, non ten sentido que se dentro duns meses, ou en este caso, pois ese recurso pois non lle dá razón e hai que facer ese examen, pois se faría ese examen. Se non lle dá razón, pois se pode sacar a praza e dicir, logo non ten sentido tomar decisións cando despois igual hai que revocalas ou hai que, en este caso, modificalas. Logo nos, e para contestar o que decía a portavoz do BNG, nos o que temos nesta modificación de RPT lle podo asegurar que ten, en este caso, o acordo e moitas delas é petición dos propios traballadores. O que máis, na anterior en esta, para que vostede o teña en conta, incluso había traballadores que levaban 8 anos esperando para que se tomaran algunha destas decisións. Xa yo dixen no anterior pleno. Hai moitos traballadores desta casa que no seu día se resolvía todo con Dios se proveerá. Desde que chegamos nós, moitas das peticións que se fixeron, en menos de 2 anos, se foron aprobando. Logo, toda esta modificación ten o apoio dos traballadores, moitas son peticións dos propios traballadores,
E o que vamos a facer é, pois eso, seguir traballando e en consenso cos propios traballadores. Outra cousa son os caprichos personales. De momento, este equipo de goberno a caprichos personales non accede. Quédame unha segunda. Sí. Ben, nos reiterámonos na cuestión. Entendemos que a proposta que vostedes traen non responde pois ás pretensións totais do personal do Concello, non o di o BNG, está yo dicindo os propios sindicatos. Eu non veño aquí a ser... Eu non veño... Que sindicato? Eu non veño... Que sindicato? Me está interpelando para que... Non, preguntando, que sindicato? Pero, bueno, me deixa utilizar a min Sí, claro. a quenda da miña palabra? Sí, sí. Gracias. Eu non veño aquí a ser portavoz nin voceira de ningún sindicato. Eu veño aquí a falar de... Sí, non, de que se ríen vostedes? Home, nada, despois eu contesto. Non, digo, de que eu non son voceira de ningún sindicato. Eu veño aquí a falar das alegacións que se presenta neste pleno. E, dende logo, non serei eu sospeitosa de ser portavoz de según que sindicatos. Mire, eu veño aquí a falar como representante desta corporación de cuestións que se presentan por parte dos traballadores. E aquí hai unha cuestión que fala de falta de negociación. E pode vostede pormenorizar o escrito por donde queira. Pero aquí hai un escrito que tamén se presentou no outro punto, que eu lle fixen unha pregunta se as medidas das que falaba e das que presentaba un dos sindicatos iban a repercutir no resto dos traballadores, esa mellora que non se está facendo, vostede non me contestou. Vostede se fai, bueno, pois en lea, vai con confrontacións, con outras cuestións, pero o tema é o seguinte: aquí se está dicindo por parte dun sindicato que representará a traballadores deste Concello, digo eu, porque cando un sindicato ten unha representación será porque o votaron traballadores. Entón, calquer traballador, para min, deste Concello é lexítimo de poder ser defendido e escoitado. Dame igual o sindicato o que pertenza, a vista está. Pero nós temos que vir aquí e preguntarlle a vostedes e poder falalo precisamente neste pleno que é o órgano para o que vimos aquí a falar. O que pasa que vostede prefire poñerse con evasivas, ponse a defensiva e non contesta cuestións elementais. A postura do BNG é clara. Non hai consenso, non hai mesas de negociacións, ademais trae unha proposta que o portavoz do Partido Socialista acaba de decirlle dúas cuestións que incluso terían que estar votadas de maneira separada e non conxunta, que parece que se acaban de enterar agora. Entón, bueno, pues obviamente falta de previsión. Vostede non trae propostas digamos que preparadas para que nós poidamos vir aquí e votalas en consecuencia, e, bueno, pois por iso mismo incidir no noso voto, que obviamente non estamos de acordo pois na proposta que presenta o Goberno. Sí, bueno, non é certo o que dixo, señor alcalde. O problema da sentencia non é consecuencia de que vostede dou continuidade ao que se había feito, non. É bastante máis grave que iso. Vostede o que fixo foi iniciar ou continuar a contratación de determinadas persoas e paralizar outras. De feito, a sentencia é demoledora e fala de mala fe no seu criterio para a previsión desas plazas. E logo di que ten o apoio dos traballadores. Bueno, ten o apoio de algúns traballadores, pero é evidente que non ten o apoio dos traballadores, senón estas propostas virían a repetir, viría por consenso como viñeron sempre, buscando solucións e buscando propostas constructivas que permitan un funcionamento razonable desta institución, que é unha institución de todos. Por lo tanto, nada ten que ver o que vostede di coa realidade. Nada ten que ver. E a sentencia é completamente demoledora. E fala de unha intervención por parte de vostede como alcalde, fala de mala fe e fala de bloquear determinados procesos e de avanzar con outros en función de intereses que nada teñen que ver cos dereitos dos traballadores nin cos intereses do propio Concello.
volvo a repetir o que lle dixen nos outros plenos, é que vostede non prepara os plenos. É dicir, como pode vostede decir, cando se fai esa sentencia, cando fala que se iniciou un procedimento con un sí ou non, foron vostedes. Naquela época vostedes decidiron paralizar, e vostedes sabrán os motivos, eu non me vou a meter, paralizar a plaza do inspector xefe e continuar coas demais. Non fala de decisións nosas. Cando di esa sentencia non se actuou de forma igualitaria con todos os trabajadores, non foi este equipo de goberno. Está falando de que vostedes, as accións que vostedes fixeron naquela época. Vostedes seguiron coas plazas de distintos traballadores e non sacaron pa diante a plaza de inspector xefe. Non olvide, veña aos plenos e traia os preparados. Non prepara os plenos. Logo chega aquí e vostede ven, mi objetivo, todo lo que diga el gobierno, no, malo. No, mentira. Esa sentencia, eu vou dicir o que fixemos nós. Cando chegamos ao goberno, nós non temos nada contra ninguén. Había unha praza e pedimos un informe do secretario. O informe do secretario conclúe que esa plaza estaba caducada, esa convocatoria. Vamos a un primer, en este caso, con ese, o que se fai con ese informe, pois nos decidimos non se vai adiante con ese proceso, porque o propio secretario nos di que está caducada. Esa persoa se denuncia, en primeira instancia se nos dá razón, gañamos nós, e se presenta un recurso, e nese recurso yo estiman. Ahora, en este caso, o asesoramiento xurídico do Concello entende que ten cabida presentar un recurso porque toda a estrutura volve a falar e se basa na primeira sentencia que realmente nos lle dá razón a decisión do Concello, e punto, e ora o Supremo determinará, e según o que determine o Supremo, o Concello vai actuar. Non se como se defender os intereses dos veciños de Poio. Pero repito, cando vostede fala deso de que non trataron a todos igual porque unhas plazas e outras non foi este equipo de goberno, era a súa época, e vostedes sabrán por que sacaron algunhas plazas e non sacaron a de inspector xefe. Esa é a realidade. Si, me gustaría aclarar ese tema. Si, me pode aclararlo. Non é certo que di vostede, de feito, se ve que non se leu a sentencia, ou a quere manipular, que é o que fai sempre. A sentencia o que di exactamente é que o que se parou noutro mandato tiña todo sentido, e estaba ben feito, a instancias da Secretaría Accidental daquel momento, como consecuencia dun recurso que se había producido. E logo, como... Podeis facer unha pregunta? Déxeme acabar o argumento. Non interrompo. A ver, eu ve que estou deixando fora do turno. Mira, como chegou a sentencia vostede? Logo me contesta. Como chegou a sentencia vostede? Debería saber, señor Moldes, que as sentencias son públicas. Está colgada. E as sentencias se poden consultar a través dunhas plataformas donde se colgan as sentencias. Despois vamos os dous e intentamos buscala nesa plataforma. Bueno, pois hai que pagar. Non sei se vostede está pagando, pero as sentencias debería saber que son públicas. O que di a sentencia, claro, vostede conta con que pode mentir todo o que queira, porque como os demais non teñen acceso á sentencia, pois podo contar a milonga que me dé a gana. Vostede pero sí. Déixeme falar, por favor. Claro. No, se está fora de turno, lle estou deixando. Xa, pois non me interrumpa. Sería moi bonito pola súa parte. O que di a sentencia exactamente é o contrario, é dicir, que o que fixo o goberno anterior estaba ben, na medida que está fundamentado en criterios que son obxectivos, e que o que non está ben é o criterio que adoptou este goberno, permitindo que determinadas persoas continuaran co procedimento e outras non. Vale, é demoledora, pero bueno, publicarémola e que a xente determine quen minte, quen di a verdade, quen conta historias paralelas e quen lle conta a verdade á cidadanía. A realidade é esa, a sentencia demoledora pola súa intervención, porque ten criterios sesgados, inxustos e, bueno, en fin, vámonos a deixar aí. A sentencia é moi clara e ademais avala a posición do anterior goberno, onde di exactamente o que lle estou dicindo, é que a instancias da Secretaría para unha mellor seguridade xurídica se plantexaba deixar pendiente hasta que esa sentencia concluíra, e logo outro factor non menor que era a pandemia. Polo tanto, o que di vostede, falso, completamente mentira. Ben, xa para rematar e para pechar, se mo permite, voulle facer unha valoración personal solo. E me vou a... Porque eu tendría un defecto, pero suelo sempre ir de cara e decir o que penso. Noutro mandato, se non se quitou a plaza de inspección de inspector do policía, estou seguro que a culpa foi do Grupo Socialista. Fíxese ben o que lle digo. Se fora polo BNG,
esa praza se convocaba e se sacaba, e vostedes daquela tiñan forza no equipo de goberno, no tripartito, e vostedes, hoxe, pero bueno, ao final o tempo fai compañías así un pouco raras de viaxe, pero estou seguro, e isto yo digo eu de forma personal, que quen bloqueou no seu día para non sacar esa plaza foron vostedes. Seguramente ahora veñen de grandes defensores, pero yo volvo a decir como reflexión persoal, si fora polo BNG, esa plaza no seu día se convocaba e vostedes naquela, formando o equipo de goberno, bloquearon e non sacaron esa plaza. Igual estou equivocado, pero é a miña reflexión. Está equivocado, en Perfecto. caso vostede pasou de Pelallas Magdalenas, Sí, perfecto. ahora Sí, sí. como cambio Sí, sí. o tema. Sí, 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 O sí, que sí. a vida, Sí, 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 sí. Madre mía. Sí. Sí, hai moitos desastres, este tempo bastantes. Sí, outro día no pleno, Lores díxolle que mentían. Si, dixo que non fixo ninguna proposta. Xa, É o que sí, dixo Lores. vostede interpreta sempre como a sentencia, Lores dixo que sabe non lle fixo ninguna proposta. sabe o que sucede vostede? Que vostede non interpreta sentencias. Vostede transmite o que lle contaron partes interesadas, ese é o problema. Lea a sentencia, pague esa aplicación e entre na xa lla sentencia. colgarei, xa lla Por colgarei. eso, sí, pues sin problema. Sí, sí. Ben, votos en contra de aprobación definitiva da modificación de RPT. Estimar as alegacións presentadas, non? A proposta. Vale, votos en... A ver. A ver, explica ben o que vamos a O votar, que, sí. o que estamos votando ahora é a aprobación definitiva da modificación da RPT. Vale. Vale? No. O acorde de desestimar. Desestimar as alegacións e hai unha proposta do alcalde que di, eso entendo eu, que se retira da RPT un posto concreto. Sí? Vale. Entón, a votación para que quede claro. Desestimar as alegacións e da... A eso será un no. Claro, No, claro. E que Desestimar desa as alegacións. aprobación definitiva se retira esa plaza de inspector xefe da policía. E como facemos? Porque nós podríamos votar a favor dunha e en contra doutra. Como? Si queredes votamos por separado, non hai ningún Sí. problema. Sí. Pois veña, sin problema. Sí, Desestimar as alegacións, estamos en contra. vale, votos en contra. Digo usted. Votos a favor. E a retirada da modificación definitiva que aprobamos da plaza de inspector xefe da Estamos a policía. favor da retirada. De forma unánime. Unanimidade. Tamén, vostedes? Sí, sí, a favor da retirada. Vale. Moi ben. E o último punto, vale. Bueno, sabíades que existía, decir, aí temos o que é a pesca deportiva, a pesca artesanal, neste caso é a pesca deportiva. Pois nos últimos anos tiñamos bastante, hai unha problemática que se permitía a pesca, en este caso, pois, en portos como de Campelo, Cobarro, Covelo, e, sobre todo, había unha problemática importante no Porto de Raxó, porque moitas das persoas que pescaban ali, pois, de alguna maneira, pois, eran sancionadas e se lle prohibía este tipo de actividade, e o que se buscou un consenso, ali sabedes que, bueno, o Porto ten unha complexidade, hai unha grúa, logo se vai a parte final, isto está consensuado coa propia cofradía, e hai unha parte que realmente onde se pescan de forma habitual, pois coa firma deste convenio, pois de alguna maneira nos vai a regular todo isto e permitir esa pesca deportiva. É basicamente eso. Non está ben. Vale. Moi ben. Pois estamos todos de acordo de forma unánime. Vale. E nada máis. Moitas gracias a todos pola asistencia. Non ten robos e preguntas, que é extraordinario. Pero non hai problema, hai un ordinario final do mes,